senón de necesidade. Nin necesidade, nin importancia. O que está claro é que aquí todos somos imprescindibles. Para imprescindible estou eu, que estou en todas partes. Pode que estés en todas partes, pero eu penso que hai falta eu. Pois sí, vai ser mellor así. Non tedes nin idea. Eu sí que veo papel. Que eu non fago bonitos. Palabras, palabras, que máis palabras. Eles que fagan, que nós xa nos encargaremos de desfacer todo. Ben falado, e aínda pensan que os mellores son eles. Xa estamos nós aquí para demostrarles o contrario. Non tedes nin idea. Eu son moi valioso e podo estar en moitas partes, tanto polo día e pola tarde. A máis valiosa sigo sendo eu. Non vos esquezades. Que vou no 95% de todas as palabras. Eu tamén vou nesas palabras. Pode ser, pero é certo que uns somos máis valiosos que outros precisamente pola exclusividade. E outros podemos facer palabras máis longas. Iso sí que é boa, e nós aí non podemos facer moito. Non pasa nada. O significado desa palabra tamén vai ben así. Non temos moito que cambiar. Certo, penso que é unha das mellores que formaron, pero tranquilos, que nós seguimos sendo os mellores. Xa estou aquí. Agora xa podemos facer grandes cousas. Formamos un bo equipo, de iso non hai dúbida. Pero vos soas non sodes nada. Precisades de nós, ou polo menos de min. Mais ben, sodes vos os que necesitades dun de nós para ser algo. Sen nós non sodes nada.
sexa a nosa riqueza. Aínda que algúns somos parecidos. Pero iso non ten que facernos máis fortes. Nin superiores. Probablemente así podíamos facer máis grazas. Quizá yo probablemente. Todos deberíamos tratarnos con igualdade. Seguramente sexa así, pero sempre haberá cousas que nos fagan diferentes. Unha cousa é que sexamos diferentes, e outra é que o trato sexa diferente. Iso é certo, iguais non somos, pero ninguén debería tratar a outro de maneira distinta.